Que tal? Continuamos hoxe con un preguntoiro máis. Acompáñanos nesta ocasión para a nosa entrevista ao voceiro do PP aquí en Santiago, Alejandro Sánchez Brunete. Con el imos tratar algúns temas de actualidade na cidade. Alejandro, benvido, moi boas. Hola, que tal, boas? E o tema que máis temos agora mesmo en riba da mesa son ese comezo dos traballos para a construción do túnel de Conxo. Sabemos que a actuación de maior envergadura, por decirlo de alguma maneira, será no mes de xaneiro, despois do Nadal, pero sí que esta semana se van a levar a cabo unha serie de cortes na circulación, porque se están a facer unhas catas, e non sei se está a causar algún problema. Como foi o comezo da semana? Bueno, pois efectivamente durante 4 noites vai estar cortada a SC20 nos tramos máis inmediatos á rotonda de Conxo. É unha petición, unha exigencia do Ministerio de Fomento a fin de concluir os estudios previos ao inicio das obras propiamente ditas, pero non está a ter maior afectación ao tráfico porque se desenvolven unhas horas nas que obviamente pois non hai maior circulación entre as 12 da noite e as 6 da mañán. Esta noite de luns ao martes foi a primeira na que se executou ese corte e, bueno, pois non houbo maior incidencias ni maior complicacións. O que máis nos podía preocupar pois era a saída das ambulancias da base do 061, pero xa quedou claro que en caso de gravidade poderían atravesar a rotonda ou circular pola propia vía, non? Son 4 cortes, xa digo, polas noites, non teñen por que supoñer maior afección, están perfectamente sinalizados, tamén está a Policía Municipal atenta, hai xente da propia empresa e hai alternativas de mobilidade, especialmente a esas horas. Bueno, non sei se serven un pouco como unha especie de ensaio para o que virá máis adiante, que será xa máis intenso, non? Bueno, non diría tanto porque xa digo, como esas horas non hai moita circulación, non é comparable a circulación que poda haber ás 2 da mañán ou ás 12 da noite cos 50 ou 60.000 vehículos que poden atravesar a rotonda, é dicir, un día laborable. E, polo tanto, é dicir, o que se nos ven encima en riba, pois a partir do mes de xaneiro é bastante máis complexo. Ese plan de mobilidade do que xa falamos moitas veces, aquí agora sí que xa é unha realidade, porque, como decimos, esas obras xa son inminentes, comezarán despois do Nadal, xa as obras grandes, onde haberá cortes máis importantes, cortes de circulación. Foi moi complicada esa elaboración do plan de mobilidade? Bueno, pois probablemente o que mañán presentemos entre os medios de comunicación non reflicta todo o traballo que se desenvolviu, entre outras cousas porque mañán presentaremos unha serie de indicacións ou de recomendacións que están pensadas para a primeira fase de obra, que é a que se vai a desenvolver entre o 12 de xaneiro e máis ou menos primeiros de marzo, non? Que non vai ser unha fase pois especialmente gravosa, ou eso agardamos, de tal xeito pois que todas esas horas de traballo conxunto entre a Policía Local, a Dirección de Obra, os técnicos de TUSA, que a Sociedade Municipal experta en mobilidade, probablemente non se reflictan nas medidas que mañán presentemos porque son medidas pensadas para un mes e medio que non vai ser o mesmo mes e medio que os sucesivos, non vai ser probablemente menos gravoso. O sea, que este plan que mañán coñeceremos e que xa hoxe coñecen os veciños da zona de Conxo, é para esa primeira fase. Logo, aínda queda outra elaboración para alongar ese plan. Efectivamente. As indicacións e as recomendacións, lóxicamente, dependen dos cortes, dos desvíos, dependen da execución da obra, de como se desenvolva a obra. E a obra se vai desenvolver cunha determinada afectación ao viario dun xeito determinado durante o primeiro mes e medio. É certo que hai unha recomendación xeral que será a de evitar toda a zona da rotonda na medida do posible, a de utilizar, xa o levamos dito moito tempo, outros viarios de alta capacidade, particularmente a P9, pero tamén o mellor a Avenida de Maestro Victoria Míguez. Pero, xa digo, a parte das recomendacións de alcance xeral que se poden prolongar ao longo dos 10 meses de execución de obra, hai unhas recomendacións que van claramente vinculadas á fase de obra e á calzada que este afectada. De todas maneiras, o que se pretende con ese plan é que nunca se peche de todo a circulación, non? Sempre haberá, ao menos na última fase, xa cando sexa o máis grande, ao menos un carril. Sí, efectivamente, sempre se vai quedar garantido un carril de saída e un carril de entrada. Esa foi unha exigencia que lle fixemos no seu momento á empresa, porque hai que entender que a vía de entrada e de saída máis importante da cidade e que pechala por completo nos causaría un grave trastorno. Cales foron as claves deste plan? Non sei onde atoparon os puntos máis conflitivos, o que máis problemas deu para elaborar finalmente
ese informe, non? Bueno, a clave estivo en pensar, en repensar as contingencias varias, as hipótesis varias, as solucións varias. Eu outro día dicía que casi a partícula máis utilizada nas reunións era a partícula C, a condicional. Se facemos isto, pode suceder aquilo, se facemos isto outro, pode suceder aquilo outro, non? Foron moitas horas pois, dándolle voltas, e, bueno, xa temos moito avanzado precisamente tamén para as fases posteriores. E que ademais nas inmediacións desa rotonda está tamén o Hospital Provincial, que tamén era un problema grande, non? Non se podía cortar ese acceso tampouco. Evidentemente hai unha industria moi importante para a cidade, hai 2 centros sanitarios, sinaladamente o Hospital Provincial, pero o acceso mesmo vai quedar garantido dun xeito ou de outro ao longo dos próximos 10 meses. A xente, os cidadáns e os condutores, sobre todo, que utilizan normalmente esa zona, como se poden informar finalmente de como vai a ser eses cambios, bueno, aparte do que se poida facer dende os medios de comunicación, supoño que tamén se van a instalar sinalizacións, non? Bueno, evidentemente, a parte da política informativa que canalicemos a través dos medios de comunicación ou probablemente tamén a través de algún tipo de herramienta tecnolóxica, é evidente que a sinalización pasa pois, por todo un conxunto de sinais que se van a despregar ao longo da cidade, tanto de sinais no ámbito propio da rotonda de Conxo, nas rúas máis próximas, como no conxunto da cidade, pois, por exemplo, para suxerir que os recorridos de media distancia pois, non pasen pola propia rotonda. Falamos dos cidadáns en xeral, dos condutores que utilizan esa zona de entrada e saída da cidade, un punto moi importante, pero hai que falar tamén dos propios veciños de Conxo. Como están esas conversas? Van estar ben eles? Sí, imos ver, no tocante aos veciños hai que distinguir 2 fases, a propia fase da execución de obras, eles son conscientes de que, bueno, pois, van padecer algún tipo de incomodidade, aínda que eu agardo que sexa menor, e despois eles tamén pois, poñen enriba da mesa algunha demanda, é dicir, que xa para a fase de finalización de obra, isto é, procurar que a rotonda xa en superficie pois quede o máis humanizada posible. O certo é que a obra por si mesma vai a contribuir a unha maior cohesión do barrio de Conxo, porque o que se vai facer é evitar que en superficie pois, circulen os milleiros de vehículos que circulan hoxe en día, pero eles, bueno, pois, fixeron algunhas aportacións, eso depende do Ministerio, hai boa predisposición por parte do Ministerio, por parte do Concello, pois faremos tamén un pouco de intermediarios, procuraremos contribuir pois, a que na medida do posible se integren esas demandas veciñais para humanizar, para que quede un pouco máis humanizada e cohesionada a zona na que se vinculan as 2 partes do barrio. Estamos falando dunha actuación, estamos falando nun tono como que se vai causar trastornos na cidade, porque é unha obra grande, pero, bueno, podemos dicir que paga a pena pasar esas molestias. Home, é unha obra moi demandada, hai moitísimos anos, é unha obra necesaria, todo o mundo é consciente da necesidade da obra, e tamén dos retrasos que foi acumulando, e por fin agora, pois, grazas ao impulso pois, da ministra de Ana Pastor, pois, se vai executar. Polo tanto, pois, non queda máis remedio que aceptalo, e aceptalo, en fin, casi diríamos que deportivamente, porque, bueno, serán 10 meses un tanto incómodos, pero ao final teremos un viario moito máis acaído para recibir e para dar tamén saída aos cidadáns que veñen e que se van de Santiago. Tamén estaban preocupados no goberno de Ames, posto que é unha zona que les afecta a eles na súa entrada a Santiago, non sei se houve tamén algo conversa. Pois nestes días tiven a ocasión de falar co alcalde de Ames en varias ocasións, vamos, o primeiro en ser informado das indicacións, das recomendacións ou das contingencias que se poidan producir, por suposto. Que zonas podemos dicir que van a ser as máis utilizadas unha vez que se produzan eses cortes? Para que se vaya facendo a xente unha idea de por onde serán eses desvíos. Sobre todo, o que imos recomendar, xa apuntaba antes, son outras saídas da AP9, que é dicir, a saída 72, por exemplo, a saída 69, que son saídas ou entradas, é dicir, moi útiles para evitar a rotonda do Conxo. Pois aí quedan esas recomendacións, como decimos esta semana está habendo eses cortes de 12 a 6 da mañá, son cortes de carácter leve, porque están facendo unhas catas, como decimos xa en xaneiro, si se producirá o gordo, empezará a obra grande. Imos deixar este asunto sobre o túnel de Conxo, imos a outros temas de actualidade na cidade, como foi ese anuncio da operación urbanística que fixo tanto o alcalde por parte do Concello como dende a Xunta. Vanse edificar unhas vivendas de protección na zona de Lamas de Abade.
a cambio dunha parcela para a empresa que obteña o concurso, unha parcela en Xoán 23. Parece que non sentou moi ben na oposición. Rubén Cela onte dicía aquí que iso era moi bo para a empresa que finalmente saia beneficiada, pero non tan bo para a cidade, porque había outro proxecto aí para esa parcela. Bueno, efectivamente, había outro proxecto que era de dedicar esa parcela para a construción de vivendas para a xente nova en réxime de alugueiro, pero aquilo resultaba económicamente inviable para o Instituto Galego da Vivenda solo. Por lo tanto, nos situábamos nun escenario onde había dúas opcións, que eran buscar esta fórmula e construir finalmente en Lamas de Abade este tipo de vivendas, ou deixar que a herba seguise a medrar en Xoán 23 e que a xente que está demandando este tipo de vivendas non pode acceder a elas. Optamos por esta fórmula porque podemos satisfacer a necesidade de vivenda de preto de 40 familias. Non sei se entende que choque tanto este anuncio desta operación. Non, eu a verdade é que non o entendo, porque xa digo, solamente había dúas posibilidades, ou seguir sen ofrecer vivenda de protección ou ofrecela a través desta fórmula, e parece-nos razonable facelo, é dicir, habería que preguntarlle ás preto de 40 familias que van poder optar a estas vivendas. Dicíanos Rubén Cela que eles optarían máis por integrar esas vivendas de protección non tanto na periferia, nas aforas, e non no centro, por iso abogaban porque se fixeran vivendas de protección na parcela de Xoán 23, vostedes como ven a... Pero sobre ese asunto non pode haber ningún tipo de dúbida, entre outras cosas, porque precisamente ao lado a carón da parcela de Xoán 23 está o polígono de Vite, que é un polígono protegido, por lo tanto non pode haber ninguna dúbida da aceptación de que este tipo de vivendas se insira ou se inserte no tecido urbano máis próximo ao centro da cidade. Imos pasar a outros asuntos, neste caso acordos que se adoptaron na última Xunta de Goberno. Un deses acordos é a construción dese parking, dese aparcadoiro disuasorio na zona de Pontepedriña. Sabemos que agora mesmo xa é unha zona onde adoita aparcar a xente de forma desordenada, e por fin si se vai a facer aí un aparcadoiro. Que vai supoñer para a cidade? Bueno, se vai supoñer fundamentalmente o acondicionamento dunha zona que agora non está nas condicións máis acaídas para dar servicio a centros de usuarios. Vai a ser unha obra que é respaldada por unha inversión da Xunta de Galicia de 700.000 euros, e que, xa digo, vai dar servizo a cerca de 200 vehículos, entre vehículos e motocicletas. A verdade é que os aparcamentos disuasorios funcionan moito mellor se son en orixe, pero, bueno, tamén hai que facer esa oferta en destino. Teño que decir neste sentido que, por exemplo, o aparcamento de Santa Marta, que até hai non moito tempo non funcionaba e estaba prácticamente desahuciado, hoxe en día está dando moi bons resultados de ocupación. Creen que o mellor este vai funcionar mellor, digo, pola proximidade, porque non vai haber que coller outro transporte? Evidentemente. Bueno, no caso de Santa Marta, se hai que coller un transporte que hai que decir que é unha liña de autobús polas mañáns cada 16 minutos e que en última instancia tampouco está tan lonxe, a pouco que un este afeito a camiñar un pouco e teño unha certa querencia ao costume de camiñar, pero é certo que o de Pontepedriña pode estar máis preto ou pode darnos a nós mesmos a sensación de que está máis pegado ao que o propio ensanche. Outro dos asuntos que se trataron nesa Xunta de Goberno foi a resolución que se tomou finalmente para solucionar o conflito que había con Linorsa, que era a empresa concesionaria do servizo de limpeza no Concello. Optouse finalmente por ceder ese contrato a outra empresa. Podemos dicir que se chegou a unha boa solución? Eu penso que se chegou a unha boa solución, é dicir, non hai moito tempo, decían os representantes da oposición, os portavoces da oposición, que neste asunto había que actuar con contundencia. Nos pensábamos que había que actuar con intelixencia, se actuou con intelixencia, se actuou con discreción, e hoxe as traballadoras teñen a garantía de manter unha relación contractual cunha empresa solvente, cunha empresa que asegura os seus salarios. Todos estábamos de acordo en que non podía ser que unhas traballadoras que ademais teñen uns salarios que non son precisamente excesivos, tiveran sobre elas a amenaza dun impago. Esa era unha situación injusta, sobre todo tendo en conta que o Concello cumpría coas súas obrigas a respecto da empresa. Había que solucionar isto, non era doado porque era unha relación entre unha empresa privada e unhas traballadoras, pero, bueno, teño que decir que o concelleiro de persoal traballou dun xeito discreto, dun xeito intelixente, e hoxe as traballadoras atoparon xa unha solución e un marco de estabilidade e de seguridade.
Este conflito abre, en certa maneira, un pequeno debate sobre se municipalizar certos servizos ou telos externalizados, porque realmente o Concello estaba cumprindo coa empresa, pero a empresa concesionaria non cumpría cos seus empregados, non sei cal é a visión que poden ter ao respecto. Que isto é un feito excepcional que non pon en cuestión pois o feito de que unha institución pública se apoie en determinadas empresas privadas para proveer determinados servizos. Tamén, como falábamos desa xunta de goberno, tamén se acordou as diversas actuacións que se van a levar a cabo no barrio de Angrois, supoño que unha boa noticia, non? Sempre é unha boa noticia pois que se poidan facer investimentos e dotar de mellores servicios pois as parroquias do rural de Santiago, é dicir, non se pode entender a cidade de Santiago sen o rural, é dicir, nós temos unha zona rural amplísima, temos moitísimas parroquias, bueno, o Concello ten unha débeda que xeraron outros, non? Con estas parroquias do rural que nós queremos saldar. No caso de Angrois, pois si hai que decir que unha parroquia, pois, bueno, despois do desgraciado accidente do Albia, unha parroquia emblemática, unha parroquia onde ese sentimento de débeda pois aínda se incrementa un pouco máis, e efectivamente pois vimos de aprobar na Xunta de Goberno a adxudicación tanto do campo da festa, da pista polideportiva, como dun espacio de descanso para peregrinos, e aínda queda por aprobar outra actuación que é o almacén para a Asociación de Veciños. Antes de ir rematando coa entrevista, quería comentar con vostede unha noticia que publican os seus compañeiros del Correo Gallego, que sería a intención da Universidade de vender o edificio que albergaba o antigo hospital en Galeras. Non sei se están enterados no Concello deste proceso, se lles parece ben que finalmente se venda o edificio. Bueno, é a Universidade que ten que tomar a iniciativa e vai a contar sempre na medida do posible co respaldo do Concello. O se ven a noticia que se fala, por exemplo, da fachada, e hai que decir que en ningún momento se puso enriba da mesa a posibilidade de demoler a fachada. Eu, por outra parte, entendo que se pode manter, pois é bo que se manteña, porque, bueno, pois esa fachada é o que chaman os franceses un lugar de memoria, non? É dicir, moitos o mellor temos recordos vinculados precisamente a ese edificio, pero xa digo, a Universidade pasa, bueno, pois por unha situación de dificultades financeiras, e no que podamos botarlle unha man, pois o faremos, sin dúbida. De feito, os compañeiros do periódico del Correo Gallego mencionaban ese caso que pasou no seu momento co edificio Coto Castromil. É curioso porque o edificio Castromil está, digamos, nos límites da miña memoria, teño unha vaga idea do momento do derrubo do edificio Castromil, pero non hai que ir ao ano 75 e fixarse únicamente no edificio Castromil, é dicir, en fin, poño como exemplo hai un hotel, por exemplo, frente á Facultade de Ciencias Empresariais, onde antes había pois un hospital, que era un hospital precioso, pois non hai moitos anos, nos anos dos denominados gobernos de progreso, se decidiu derrubar a estructura dese hospital, non? Ou hai outros que, por exemplo, pois propoñen derrubar a estructura da estación de tren, que tamén é un lugar de memoria, un lugar apreciado por moita xente, cando se podería compatibilizar perfectamente o edificio da bella estación, que é un edificio que data pois dos anos 40, é dicir, que todos temos asociado na nosa memoria, pois, é dicir, cunha infraestructura axeitada para recibir o AVE. Quero decir que con isto, que bueno, que non hai que ir tan longe o edificio Castromil. En tempos, se supón que de progreso, pois tamén se cometeron algún tipo de barbaridades ou de actos de desprecio ao patrimonio e á arquitectura civil. Defendería entón vostede que se conservaran certas estruturas, ainda que mellor non teñen, non sei se excesivo valor arquitectónico, pero si sentimental, podemos dicilo, ou de imaxe na cidade. Como teño un punto conservador e sentimental, pois prefiro evidentemente conservar pois estructuras que, en fin, me volven a situar nos anos da miña propia infancia, ou que están ben selladas a miña propia vida. Todo o mundo, todos os que pasen dos 25 e dos 30 anos, pois pasarían algunha vez polo vello hospital, non? Ao fin e ao cabo, a enfermedade e a saúde foron unha experiencia de vida, e seguramente todos temos ali recordos. Bueno, pois haberá que ver que pasa finalmente co edificio, ábrese agora ese proceso, que non sei se será longo ou curto, pero seguro que traerá que falar. A conservación
desa fachada dese inmoble. Para rematar, preguntarlle por esa distinción ao escritor Salvador García Bodaño como fillo adoptivo da cidade de Santiago. Bueno, pois é unha distinción merecida, o mesmo pois o alcalde propuso esa distinción aos portavoces dos outros grupos que non dubidaron, hai que dicilo, e se lle otorga esa distinción, pois é unha persoa do mundo da cultura, unha persoa que, aínda que non naceu en Compostela, pois prácticamente desenvolveu toda a súa vida en Compostela, que ademais ten unha obra literaria e sinaladamente unha obra poética na que fala de Compostela, polo tanto, bueno, é unha distinción merecida, é unha persoa moi comprometida co mundo da cultura e colaboradora ademais desta casa, non? El Correo Gallego. Pois deixamos aquí por hoxe, Alejandro, moitísimas grazas por acompañarnos. Nos voltamos amañá con máis entrevistas aquí no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.